A máscara, definida como un obxecto que representa un rostro humano, animal ou puramente imaxinario, co cal as persoas poden cubrir a cara para non ser recoñecidas, tomar a apariencia de outra, ou practicar certas actividades escénicas ou rituais. Este elemento transformador é todo isto e algo máis. Sen dúbida, a máscara é o símbolo do momento que estamos a vivir. Un emblema de protección e resistencia que pon de manifesto a fragilidade do ser humano. Igual que nos tempos actuais, a máscara foi no pasado unha importante ferramenta de defensa fronte a axentes tóxicos ou enfermidades, pestes e pragas que axexaron as nosas sociedades e resultaron ser devastadoras. De algún xeito, este elemento acércanos aos nosos antecesores e antecesoras, que polas causas citadas e outras moitas tiveron que facer uso dela. Mais a consecuencia final sempre resultou ser a de ocultar a cara, unificar rostros e perder a identidade individual. Como medio de comunicación, a expresión artística axúdanos a manexar as nosas inquedanzas e compartilas cos demais. É por isto que Creativas Galegas recolle a través desta exposición unha pequena mostra de profesionais da arte e a artesanía galega traballando coa máscara, na súa diversidade tipolóxica, como elemento central. Unha imaxinativa proposta que o colectivo desprega ao redor deste artigo de obrigada actualidade. Cada quen procura levar a máscara sen perder a súa liberdade e manter o recoñecemento individual dentro da comunidade, voar e sentirse libres, como páxaros.